O que se propón aquí é unha subida, unha modificación da ordenanza do artigo para subir a taxa, o que pasa que a propia ordenanza o que recollía xa era subila co IPC, que é o que nós defendemos que en todo caso tería sentido, e eso, o valor diso serían 12,19 euros hora, que sería unha subida do 21,9, que segundo a páxina do INE sería de aplicar a subida do IPC destes anos a todo de hoxe. A subida que se trae aquí é moito maior, pero tampouco corresponde co precio por hora que marca o estudo encargado a unha empresa cando se fixo a nova privatización do SAF, a licitación do contrato, e polo tanto tampouco se explica por que non coinciden as contías. En todo caso, defendemos que, como hai un plan normativo todos os anos que hai que traer a pleno e que teria que regular que ordenanzas se van modificar, pois máis entendemos que primeiro habría que traer ese plan normativo, incluir aí a modificación da ordenanza do SAF e despois modificala. Como non se fai así, entendemos que unha figura que se podría facer é a actualización do IPC, que entendemos que sí, pero pasar de aí a proposta que se nos trae aí, que despois falaremos dela, pois parecenos que é un prezo pois que se dispara moito. Por qué? Porque é un servizo que entendemos que é esencial e a parte que ten un interés social evidente. Por lo tanto, cando hai un interés social evidente, non é obrigatorio aplicar a lei na súa literalidade no sentido de igualar o custe do servizo o que pagan os usuarios polo servizo, porque é un servizo especial que se entende que ten unha utilidade social e que, polo tanto, quedaría excluído desa norma. En absoluto desacordo. Dá a impresión de que xa o tiño dito máis veces, que é o Concello de Chantada que está privatizando algún servicio. Centos de concellos. E é un servicio que neste momento, dice Antón Fente Parada, que cando estiña o Concello, que costaba 500.000 euros, e que agora dese conta unha cousa, daqueles estábamos traballando con 28 traballadoras, que por certo, algunhas estaban 14 e 15 de baixa continuamente, que había que contratar de novo, neste sintre estáse traballando con 52. As horas que se daban daquelas, non sei se recorda Carlos. Pero bueno, triplicaronse as horas de servicio. E o coste que se repercute agora é o de libre concurrencia hacia os usuarios, non é o de dependencia, non se está facendo ninguna cuestión porque ben marcada desde a Xunta. A Xunta xa se dice, bueno, pois dependendo da renta das persoas, pois un aporta un 50, outro 2, outro 3, que veñen a dar unha media de 2 euros, máis ou menos, non é? Bueno, entonces, que por certo, ojalá puderan pagar 5, 6 ou 10 euros por hora, porque serían unhas rentas asequibles a ese pago, por así decirlo, pero non é o caso. As rentas do Concello de Chantada, como as do interior de Galicia, son nefastas, non? Entonces, o que lles teño dito tamén con esa atitude, o que estamos é sufrindo, digamos, un abuso das comunidades autónomas e do goberno central para, pola porta de atrás, os concellos ter que estar asumindo un porcentaje importante, case un 50% do custo que ten a dependencia, cando en realidad non é un servicio que teña que prestar o concello, teñen que pagar con toda cuantía a comunidade autónoma a través das transferencias do goberno central. Pero, bueno, mentras non se solucione desa maneira, pois temos que asumilo así. E, bueno, non hai outra alternativa. Digolles unha cousa, para ter hoxe o servicio do SAF en Chantada municipalizado, por así decirlo, pois farían falta 10 ou 12 personas traballando porque, digamos que inviable. Entón, están 3 traballadores que as pasan canutas, máis os traballadores que ten a empresa e, bueno, pois vamos prestando un servicio axeitado. E o que está claro é unha cousa, teñense que dar conta de que non estamos restando un absoluto céntimo a que se dé o mellor servicio posible aos dependentes de Chantada. Non nos castimamos e, bueno, pois outro día me dicía a tesoreira que é un burato que temos hoxe, que son en torno a 500.000 euros ao ano que ten que aportar o Concello, cando non teria que aportar ningún duro, ou en todo caso aportar o que dicía vostede, como se aporta para a gardería, que parece que son 1.500 e para o centro de día 900 por usuario. E aquí é ao revés, estamos aportando, pois, insisto, de 12 que paga a comunidade autónoma hasta cerca de 21, pois imagínense, 12 máis 2, 14, unha media de 2 que pagan os usuarios con 14, de 14 a 21, casi 7 euros por hora que está aportando o Concello dos seus fondos propios, que nos virían moi ben para outras cousas, non? E afortunadamente, como dice vostede, estamos facendo actividades que non se facían outros anos, pero por qué? Porque non lo permiten as circunstancias, ao mellor estamos aforrando en outras cousas.
aforrando concretamente que eu non cobro un duro do Concello de dedicación exclusiva, porque teño outras entradas, non? E así, claro, facendo aforros como viñamos facendo, salimos dun atolladeiro de casi 8 millóns de euros nos anos 12, 13, 14, 15. E se non é o caso neste intro do Concello de Chatada, pois podese permitir certas cousas que non se facían antes. Por qué? Porque non nos lo permitían as circunstancias. Ahora sí, aparte de dar uns bons servicios, pois podemos facer outras cousas extraordinarias. Bien, pasamos a votar. Votos a favor do punto. Votos en contra.